Bos días a todos. Vamos a celebrar a sesión extraordinaria do Pleno, en donde hai un erro que constaba mércoles 27 de novembro, debe decir xoves 28 de novembro, e para que quede constancia, a parte na convocatoria xa consta a resolución do erro, notificar a resolución e dar conta deste cambio para o seguinte pleno extraordinario. Hai un único orden do día, que é o Plan Estratégico de Subvencións 2024-2026. A proposta teñen a todos os concelleiros xa no seu poder, e vamos a dar un turno a cada portavoz de grupo político. Portavoz do Partido Socialista. Chegado a este punto, nada que decir. Portavoz da agrupación política Xente de Dodro. Si, nós queremos facer unha proposta que é retirar a axuda das festas. Queremos que se debata. Das festas. Portavoz do Partido Popular. Sí. No día de hoxe queda reflexada a nefasta xestión deste goberno. A súa mala xestión hoxe costa aos veciños 600 euros. Se vostedes hubieran feito as cousas ben, fai 14 días, notificado a todos os grupos políticos este plan, se houvesen aforrado 600 euros á veciñanza. Esta é a cuarta vez que traen este plan ao Pleno para a súa aprobación, aínda que esta vez vostede o modificou, incluindo o que Unidade Veciñal lle solicitou na emenda presentada no mes de setembro. E non sabemos o que incluiu que lle pedira o BNG. De feito, quedou demostrado no pasado pleno que vostede negociou e apalabrou os votos a favor tanto con Unidade Veciñal como co BNG, ou presuntamente comprou, porque nesto xa se vai parecendo vostede a Pedro Sánchez. As veces anteriores que trouxo ao pleno este plan, este grupo municipal incidiu na necesidade de aumentar os importes das axudas de escolaridade e das axudas de emerxencia social, que ademais levan xa moitos anos sin revalorizar, e vostedes fan caso omiso. Vese que este tipo de axudas sociais non teñen moita importancia para vostedes e danlle prioridade ao que lle propón Unidade Veciñal, sin ser máis importantes para nós. Seguimos sin saber o que patrocina en turismo o Club Ciclista Padronés, para o que lle asiñan tanto importe como aos deportistas de destacado rendemento, ou máis importe incluso que ao CRA. Vemos que para vostede é máis importante andar en bicicleta que a educación dos nosos nenos e nenas. Xa teñen vostedes apalabrados os votos a favor de quenes foron os seus socios de goberno ou os que casi son actuais socios de goberno agora. Non facía falta facer esta pantomima para vir hoxe aquí. O Partido Popular nunca vai ir en contra da veciñanza e do que beneficia a ela, pero non imos a consentir cacicadas nin trapalladas como ha acontecido no último pleno con este plan. E non imos a permitir que se nos ignore e menosprece cando a vostedes lles parezca. Nada máis que decir. Moitas gracias. Portavoz de Unidade Veciñal. Sí, bueno, desde a Unidade Veciñal imos a, xa que se tuveron en conta as nosas propostas, a nosa emenda, pois imos a votar en favor. Pero tamén isto, afondar que isto xa podía estar feito, xa non xa no mes de xullo, senón moito antes. O que pasa que, claro, para facelo hai que ter acordos, hai que... Eso non é malo, non sei que mal ten que o goberno acorde emendas de outros grupos, ou eso forma parte da política do que vimos facer aquí, evidentemente. Pero, bueno, xa pudo estar feito antes. É verdad que é a cuarta vez, xa pudo estar aprobado no mes de xullo ou no mes de marzo ou cando fora, pero aquí parece ser que había que facer uns trámites. Os trámites eran chegar a acordo cos grupos políticos, chegar a acordo, ter apoios necesarios, o que fixeran falta. E hai que, para ter apoios, hai que negociar e hai que falar ca xente que poida apoiálos, evidentemente. Como xa dixen, recóllese as nosas propostas. Antes había dúas axudas, por exemplo, para
os deportistas había 2 nominativas de 300 euros, agora pasamos a 4 de 300. Esperamos que as bases que se elaboren canto antes, as bases da convocatoria, que nesas bases queden ben reflexadas as obrigas dos deportistas ou do resto de axudas que se van a dar. Por exemplo, nos deportistas que se vexa o anagrama do Concello perfectamente é o tipo de colaboración que teñen que facer co Concello, que hasta ahora non se vía moito, e iso vai para os deportistas e para agrupacións, por exemplo, o Club Ciclista Pradronés, que tamén leva 1.200 euros, e tamén creemos que no convenio de colaboración tense que ver o anagrama do Concello de Dodro, tanto eles como o Camiño a Orixe, que tamén leva unha boa subvención, pois que fagan ver a súa colaboración co Concello de Dodro, que se faga ben visible. Por todo isto, imos a votar a favor. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego, por favor. Sí, bos días a todas. Imos ver, nós neste punto o que nos parece é que, bueno, que foi un pouco atropellado, non? Porque cantas veces veo aquí, iso denota desde logo a mala xestión que está levando a cabo este goberno en minoría, porque eu creo que se dá un conta de que está realmente en minoría cando pasa isto unha e outra vez. E o BNG nunca vai estar en contra das inversións que poida facer calquera grupo que estea no goberno en favor da veciñanza. Creo que se analiza, polo menos desde a perspectiva deste portavoz, que nunca votou en contra deste tipo de xestións. É unha xestión mala, insistimos, non é máis axeitada para Dodro, é un trastorno para todos. Esperemos que este plan de subvencións que veña a marcar, desde logo, daqui en diante unha boa ruta. Está claro que puxéronse antes os carros que os bois, non? Como di o refrán. É algo xa receso, cheira a receso este plan, tan receso que como o caldo que se pode virar ácido, non? E incluso ás veces, cando está ácido, hai que tiralo o caldo. Nos agradecemos, aínda así e todo, agradecemos que sí que se conte con nós. Eu creo que é unha moi boa acción, un moi bo exercicio democrático que un equipo de goberno poida contar con outros grupos que non están no goberno para algo que beneficia á cidadanía. Haberá que ver aquela xente que non foi chamada para tomar algunha aposta por Dodro, haberá que ver que é o que non fan en favor de Dodro, porque están en contra de Dodro, porque é o que se trasluce deste tipo de actuacións. Dito isto, esperamos que daqui en diante que este tipo de actuacións non as tome primeiro un grupo en minoría para logo despois, unha vez que está todo en marcha, dicir si amén. Non nos parece o correcto, non nos parece o axeitado. Hai que primeiro ter en conta os apoios e non primeiro ter o plan e despois andar solicitando apoios. Iso é algo que desde o principio dixemos que é unha mala xestión en este punto, porque estamos aquí 2, 3 veces, xa un non sabe con cantas veces levamos iso. De todos os xeitos, como sempre fai o BNG, vai a estar apoiando as axudas que son cativas, poderían ser máis. Se tiveramos, por exemplo, un polígono industrial, verdad, pois as axudas a todas as partes da poboación que afecta pois serían sustanciablemente mellores, pero claro, como Dodro estuvo sumido coa dereita uns 30 anos, pois evidentemente temos o orzamento que temos. Con esa humildade, nós tamén vamos a apoiar este tipo de investimentos para Dodro. Moitas gracias. Bueno, pois vamos a pasar á votación da proposta presentada. Sí, señor alcalde, houve unha proposta que teria que se debatir antes. Pero a proposta non é un pleno extraordinario e non se ten que debatir aquí. Entendo. Penso que sí. Perdón. Sí, tense que debatir. Se presenta unha emenda de xeito formal e correcto de acordo a ROM, en principio sí, debería que primeiro votar a emenda e logo a proposta. Non obstante, esta secretaria, non sei se o voceiro, o presidente de Dodro,
non pode dicir o contrario, pero non ten constancia de que presentase emenda alguna de xeito escrito 30 minutos antes. De viva voz se poden presentar as emendas. Vale, procedo a ler o ROM, se non se importa. Sí, sí. Artigo 45, en canto a nomenclatura. Emenda. É a proposta de modificación dun dictame, proposición ou moción presentada por calquera membro da corporación mediante un escrito dirixido á Presidencia a través da Secretaría Xeral cando menos 30 minutos antes de iniciar a sesión na que se teña que tratar o asunto. As emendas poderán ser a totalidade, alternativas ou parciais, en función de que propoñan alteracións sustanciais do texto, neste caso serían as totais, un texto alternativo que manteña a esencia e o espírito originario, serían as emendas alternativas, ou modificacións, engadidos ou supresións puntuais do texto originario. Esas serían as parciais. E todas estas implican a necesidade de presentar por escrito 30 minutos antes. Moitas gracias. Eu entendo que isto é unha emenda bastante importante porque é retirar unha dos maiores aportacións ao Plan Estratégico de Subvencións e entendo que non está presentada en tempo e forma. Leo de novo. Parciais son as que impliquen modificacións, engadidos ou supresións do texto originario. Non sei se eu tengo unha dúbida. Eu non teño ninguna dúbida. Por lo tanto, vaise proceder á votación, tal como está o Plan Estratégico de Subvencións, e os concelleiros que consideren algún problema que actúen en consecuencia. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda aprobado o Plan Estratégico de Subvencións e, polo tanto, tamén publicar o documento íntegro no Boletín Oficial da Provincia. Gracias.